Hoxe, día da clase obreira galega, temos que lembrar que millares de viguesas e de vigueses loitan cada día para subsistiren fronte ao desemprego, a precariedade e o empobrecemento. E é por iso que desde o Bloque Nacionalista Galego queremos denunciar a situación laboral e productiva que atravesa a cidade de Vigo, unha realidade que golpea directamente as clases populares e traballadoras que representan a maioría social. Atravesamos un contexto de crecente precariedade laboral. Aumentan os contratos temporais, proliferan os empregos a tempo parcial e os salarios non chegan para cubrir as necesidades básicas. En Vigo, máis de 20.000 persoas teñen ingresos inferiores a 625 euros ao mes. E segundo o índice Arope, unha de cada 5 viguesas e vigueses está en situación de risco de pobreza ou de exclusión social. Non son só números, son persoas que loitan por sobrevivir, fogares nos que cada día 10 xa é final de mes. A crise industrial de Vigo é especialmente preocupante. Hoxe, cos datos oficiais de afiliacións á Seguridade Social, a cidade conta con 3.451 empregos industriais menos dos que existían na altura do ano 2009. O tecido empresarial tamén se reduciu nos últimos anos. Na última década desapareceron case o 18% das empresas industriais, pasando de 1.334 a 1.101. Estes datos son a consecuencia directa, a consecuencia palpável das nefastas políticas económicas, productivas e laborais da Xunta do Partido Popular e comprometen o futuro dunha industria que é vital para Vigo, para a nosa comarca e para o conxunto de Galiza. Non podemos aceptar que o futuro da nosa cidade se limite a ser un parque temático para o turismo de excursión. Vigo ten que recuperar o seu papel como potente pulmón industrial e productivo de Galiza, aproveitando e desenvolvendo as súas enormes potencialidades para se converter na capital galega da innovación, da tecnoloxía e das comunicacións, na capital galega do futuro. Por iso, neste 10 de marzo, o BNG exiximos un cambio radical, un xiro de 180 graus nas políticas da Xunta e tamén do Concello de Vigo diante da emerxencia laboral e da crise industrial que padece a nosa cidade. Non podemos tolerar que a Xunta do Partido Popular continúe de brazos cruzados mentres a desertización produtiva da maior cidade do noso país avanza sen freos. Pero tampouco podemos aceptar a política frívola de Abel Caballero que neste contexto decide que o gasto en luces e adornos de Nadal triplique o dedicado á promoción do emprego e a actividade económica. É hora de actuar. Desde o BNG demandamos que o conxunto das administracións públicas, Xunta, Concello e tamén Goberno español, sumen esforzos para frear, para reverter o devalar productivo e recuperarmos o pulso industrial e innovador da nosa cidade. E facémolo propoñendo medidas concretas como a posta en marcha dun plan de reactivación industrial e productiva da comarca de Vigo, como a creación dunha vez por todas do 1000 veces prometido Centro de Reparacións Navais ou a posta en marcha dun centro metropolitano para o impulso tecnolóxico. Mais tamén é urxente reforzar os plans de emprego en lugar de recortalos como fixo o Concello co Vigo Emprega, que pasou de 220 postos no ano 2016 a apenas 75 na súa última edición. O noso obxectivo é claro, garantirmos o dereito irrenunciável a vivir dignamente do noso traballo na nosa propia terra, combatendo o desemprego, a precariedade, a pobreza laboral e tamén a emigración que segue a expulsar fora de Vigo e de Galiza a millares de mozas e de mozos por falla de oportunidades. Por iso, neste día da clase obreira galega, reclamamos políticas valentes, accións concretas e un compromiso firme de todas as administracións para recuperar o pulso industrial e productivo de Vigo e construirmos un futuro digno para as traballadoras e os traballadores da nosa cidade.